Imaxes como esta repítense no Concello de Meira dende 1992. A Festa da Malla, organizada pola Asociación de Amigos da Malla, celebra a súa 27ª edición o próximo 19 de agosto co apoio da Deputación de Lugo. A malla é moito máis que un encontro popular. A malla representa a nosa orixe, como se cultivaba o trigo, como había que tratalo, para despois finalmente obter un alimento, por un lado, que era o pan, pero tamén a palla, algo que se utilizaba habitualmente nas casas para poder manter o gando, non? Declarada a Festa de Interese Turístico de Galicia, a Festa da Malla loita por manter viva a tradición do campo galego, implicando a toda a cidadanía. A asociación traballa os 365 días e volcas moita xente por eles, polo Concello de Meira, pero tamén xente do alrededor dos municipios como de Ribeira de Piquín ou de outros municipios. Actividades para todos os públicos con música, talleres e artesáns, pero ademais farase un paseo pola historia para coñecer os distintos procesos da malla. Facemos demostracións de malla de varios tipos, desde malla con malles, malla con desgranadora e motor, e malla ca última máquina que houve antes da cosechadora. Unha festa que espera chegar preto de 3000 persoas a Meira.